Hola a todos, os vamos a mostrar todo o esforzo feito na nosa clase de primeiro A durante este ano. Os conto que esta é a terceira convocatoria internacional de postal de arte postal que celebramos dende o noso cole CPE Conde de Fenosa de Ares. Este ano o lema é "Hai un artista en ti, arte sos". Con esta iniciativa tentamos resaltar a importancia das artes, porque nos ayudan a medrar e ademais tamén tentamos facer unha chamada urxente para reciclar ou cuidar o medio ambiente. As artes postais que pensamos foron variación sobre o grito de Munch. Encantáronnos, quixemos interpretar esta obra e facer un emocionario berrando como fixo Munch. Para elo elaboramos un collage con moitos materiais de refugallo, teas, moedas, cartóns, pinturas, rótulas, a ver se vos gustan como a nós. Locura, sin salida, sorprendido, ira, ay, qué miedo, triste, daño, perdido, susto, tristeza, herido, infeliz, ¡achú! Enfermo. Dolor, sola. Hay un artista en ti, arte sos.